desempeñas en ese decálogo, pero a realidade, permítame, é ben distinta. A realidade é menos bondadosa. A realidade é precisamente o que você falaba da Axencia Tributaria de Galicia, pues, aí é onde constan os datos. É dicir, você non me rebatiu, non me dixo como vai atacar precisamente o feito de que máis de 7.338 persoas posúan máis de 30.000 200 millóns en patrimonio. Con esa medida falou de recuperar 8 millóns de euros, creo. Pareceme a todas luces insuficiente para reducir a fenda da desigualdade. É imposible. As rendas máis altas, ademais, sabe vostede fala de beneficios fiscais, de deixar de ingresar, é un erro terrible. Non se trata de ingresar menos, trátase de ingresar máis, pero de forma xusta. Que paguen máis os que máis teñen e menos os que menos teñen, pero que todos podamos contribuir. Porque senón deixa de ser progresiva. Recadar máis de forma xusta e redistribuir de tal forma que os servizos públicos non teñan que ver pagos, copagos e repagos para a ciudadanía. Esa é a forma de que realmente os impostos sirvan. Se vexa que sirven, pero non logo aplicar impostos indirectos, que son os que gravan no día a día as posibilidades de vivir con dignidade os que menos teñen. E non me dixo como é posible que nos desfiles inferiores, que vostedes nos seus documentos falan, pois entre 2007 estaba, por exemplo, o primeiro desfile inferior, 437 de mediana. Sabemos que eso significa que algúns teñen menos e outros teñen máis, ese 10%. Pasamos no 2012 a 357 euros. No segundo desfile, 609 a 568 euros de mediana. En o terceiro decir de 733 a 700, é dicir, o 30% está de mediana por debaixo dos 700 euros de media. Esa é unha realidade que figura nos seus documentos de como van a actuar, como se redistribúe a riqueza, como se recuperan os salarios así, como, cando os servizos públicos temos que pagarlos tamén, no día a día, cando nos temos que enfrentar un repago de comedor escolar, pouco, tal, sí, pero hai que facelo, medicamentos, sanidade, servizos sociais, etc. E eses tres parámetros conforman precisamente as dificultades que no día a día teñen milleiros e milleiros de cidadanos galegos e galegas. E vou falar dun colectivo, precisamente, moitas veces, a tasa antes, falou o presidente, e meteu para mí, meteu a mano os datos que manexaba, porque equivocouse de sol a sol, porque hai diferentes medicións de pobreza, pero se falamos da tasa LOPE de pobreza, que mide o risco de pobreza, carencia material e a máis intensidade de emprego, en Galicia hai un 22% de persoas nesa. E esa tasa LOPE mide a desigualdade, efectiva, real. No 2007 había unha porcentaxe recoñecida do 9,72%. E pasamos a un 22%. Esa é unha realidade incontestable. As familias non teñen capacidade para afrontar gastos imprevistos. Datos oficiais falan de un 38%. Hai cada vez máis atrancos para chegar a fin de mes. É un verdadeiro imposible para un 16,6% das familias. E un 57% non pode permitirse sequera sair de casa de vacacións. A unha situación xeral de exclusión hai que engadir a esas persoas que pertencen ademais a un colectivo que sofre, nos chamamos de así, o racismo frío da legislación. Referímonos ás persoas migrantes en situación irregular e ás persoas sen teito. De esas non figuran en ningún número oficial, pero de esas non fala ninguén, porque son os que menos teñen. Mentre as persoas migrantes por riba, cada vez vostedes a través da legislación poñen máis dificultades. Hasta arriesga, é un verdadeiro atranco burocrático para poder disfrutar dela. Entón, é imposible sair así do círculo vicioso da pobreza e da desigualdade, porque a desigualdade xera pobreza cando os mecanismos que deberan compensarlos non existen. E eses mecanismos son os impostos progresivos, redistributivos, verdadeiramente de justiza social, e os orzamentos para defender uns servizos públicos de verdade, públicos e universais. E nos entendemos que iso é o que nos está facendo e o que está permitindo, lógicamente, que a situación de pobreza se cronifique. Iso é unha realidade que todos os informes falan. E os efectos, xa hai informes de UNICEF que falan os nenos da recesión.
porque precisamente en Galicia los datos que manejaba o propio informe de la Consellería de Facenda fala dun 26,3% das familias con menores en risco de pobreza. É por iso que hai que actuar e é por iso que hai que redistribuir a riqueza. Nada máis e moitas grazas.